Xa estamos aquí felices de ter os mozos das Rías Baixas na súa gran final, na súa segunda gran final, perdón, que xa levan acumulados 225 euros, os que lle podedes sumar 225 euros máis, ou abrir a caixa forte e gañar 6.000 euros. E os que estades na casa e queredes participar con nós, tedes que enviar un correo electrónico a eusemaiscati@crtvg.gal. Agora, cambiamos a enerxía un pouco porque temos que poñernos moi serios. Temos 3 preguntas por diante. A cada pregunta acertada desvelaredes un díxito. Despois iremos a caixa forte, introduciredes unha combinación e se a correcta, 6.000 euros. E se non, levaredes o premio do día que tamén está moi ben. Así que non perdamos máis o tempo, concentración e imos a primeira pregunta. Como se chama a fatídica curva do circuito italiano de Imola na que Ayrton Senna perdeu a vida en 1994? Nada. No tenemos ni idea. Ni idea. Ni idea. Non sodes moito de coches. Sí, eu son bastante de Fórmula 1, pero que Non lembras, Liz. os nombres Fatídica desa curva. curva. Polo tanto, a resposta é... Ponemos eso, Ayrton Senna. Vale. Sí, que Ayrton Senna. Si perdió la vida. O nombre de quen pide. É o nome, Ayrton Senna. Non é correcto. Era a curva de Tamburello. Comezamos a segunda pregunta. Como se chama a vértebra C1 do corpo humano? Sí, que non sabe, non Carlos. Non sabedes de vértebras? Nada. Non moito. Tedes que darme unha resposta. Cervical. Sí, cervical. Cervical? Sí. Cervical é a vosa resposta? Sí. Pois é incorrecta. Era a Atlas. Claro. Atlas. Continuamos. Derradeira pregunta. Moita atención e concentración, equipo. En que país mediterráneo do norte de África está a cidade de Bengasi? Non sabe, non. No África de Engas. Falad en alto, Sí, sen problema. Melilla está arriba. Pero Bengasi y Melilla. Tedes que dicirme unha resposta. Libia, Mas sabemos- Marruecos. Por lo tanto, vamos a decir ao azar unha. Libia, por exemplo. Cal? Libia. Libia. Pois... tedes boa sorte, porque era Libia. Vaya. Veña, díxito, equipo. A ver. Vou dicirlo eu, o dije tú. O 5. O 5. Pois imos ver en que posición está o número 5. E o número 5 está na posición... na terceira posición. Veña, Sonia, rápido a caixa a introducir a unha nova combinación. A ver. Abre na caixa. Temos Cal dous decimos? ocos por diante. 4. O 4. 4. 8. E segue 5 e o 3. 1. 1. E continúa co 0 co 7. O 2, Sonia. E o 2. E último, o derradeiro oco por encher. 6. 6. 6, claro. Queda o 6 e continúa con 9. Equipo, moita sorte. A caixa pensa. Será hoxe que o día que a caixa abra e deo 6.000 euros. E a caixa di que hoxe... No!